O conselleiro de Medio Rural en funcións, José González, supervisou os labores de instalación de trampas para a avespa velutina que se están a levar a cabo no concello de Porto do Son. Ademais das numerosas intervencións desenvolvidas no marco do programa autonómico acordado coa FEGAMP, a Xunta segue a traballar en coordinación cos concellos para frear o avance desta especie invasora. Entre as medidas que están a levar a cabo figura a retirada de niños primarios e o trampeo selectivo. Teníamos tamén que este ano era necesario tanto avanzar na retirada de niños primarios como facer un trampeo, ademais, selectivo, un trampeo coordinado, un trampeo en colaboración, por suposto, cos concellos, falaremos con eles a través da FEGAN, un trampeo pois no que tamén interviñeran xunto coa entidade pública SEAGA pois outros dispositivos como pode ser o Servicio de Prevención e Extinción de Incendios de Galicia, tamén vai a colaborar nesta campaña, como digo xa, tamén con persoal dos concellos. É unha loita conxunta na que temos que estar todos e creemos que o trampeo, que como digo ademais vai levar consigo tamén unha formación para facer ese trampeo a todos aqueles pois que colaboren e ao mesmo tempo tamén un seguimento de todas as reinas que vamos retirando a través dese trampeo, pois é un paso nestes momentos necesario para profundizar no control da praga. A formación dos distintos axentes que operan no territorio e a investigación son outros dos piares básicos do plan de prevención que desenvolve a Xunta. Levarase a cabo tamén unha campaña de divulgación entre a cidadanía para que colabore nesta loita conxunta contra a praga da velutina.